Con máis de 2000 variedades de camelia, o Pazo de Quinteiro da Cruz é xa oficialmente un xardín de excelencia internacional da camelia. Este é o recoñecemento de maior relevancia no sector e posúeno tan só 52 espazos no mundo. Ademais de Quinteiro da Cruz, tamén dende hai unhas semanas o Pazo da Saleta en Meis conta con este distintivo. En total na provincia de Pontevedra hai 4 espazos con este certificado, os únicos de toda España. Para a presidenta da Deputación, este pintoresco espazo que hoxe visitou é algo do que presumir a nivel mundial. Deses 52 en todo o mundo, 4 están aquí. Claro, xa xente que tiña entrado por esa extraordinaria porta diría, é que non o podo creer. De verdade que de todo o mundo hai 52 e 4 están na provincia de Pontevedra. Sorprendente. Algo do que presumir. Carmela Silva falou de Pontevedra como a provincia raíña da camelia. Para a presidenta é fundamental tratar esta especie dun xeito estratégico como un elemento, dixo, que pode chegar a ser tan relevante no sector turístico como o Camiño de Santiago. Nós teremos que facer todo o posible para que toda aquela e todo aquel que queran coñecer o paraíso de verdade veñan á provincia de Pontevedra, particularmente veñan a estes maravillosos pazos que temos. Ademais de riqueza natural e patrimonial, Quinteiro da Cruz tamén é innovación. Neste espazo levan anos traballando en novas utilidades para a camelia. Unha delas é o aproveitamento do seu té no sector textil. El té tiene la propiedad de tintar de una forma natural, pero también tiene la propiedad de producir fotoprotección contra los rayos ultravioleta, con lo cual podemos conseguir textil que nos proteja, ¿no? Cada vez con el cambio climático, que estamos más expuestos, ¿no?, a las radiaciones ultravioletas, pues el pensar, ¿no?, en tejidos que sean que nos mejoren, ¿no?, nuestra protección contra los rayos ultravioleta, nos va a mejorar la calidad de vida. O alcalde de Ribadumia aproveitou para lembrarse do esforzo dos pais dos actuais propietarios do Pazo. O matrimonio dixo que traballou moito a prol da recuperación deste espazo senlleiro. Os vosos pais que fixeron un traballo moi importante durante todos os anos e que os seus fillos pois están seguindo con esa labor que hoxe pois cada día fan máis grande a Pazo Quinteiro da Cruz, pero tamén fan máis grande o Concello de Ribadumia. O Pazo de Quinteiro da Cruz e o da Saleta foron recoñecidos co distintivo internacional no Congreso da Camelia que se celebrou na cidade francesa de Nantes hai unhas semanas.